Eu son Diego Chamizo, o meu terreo profesional é un pouco as artes do movimento, a danza e o teatro dende a dirección escénica. Nesta residencia, por exemplo, estou a traballar o concepto do traballo e a natureza, que tamén está moi emparellado co meu traballo escénico agora mesmo, cun espectáculo que vai sobre o mesmo tema. Pois a verdade é que vin como a convocatoria, que a verdade non existen como moitas convocatorias de residencias artísticas tan concretas. Eu agora mesmo estaba intentando traballar o tema da performance dende o ámbito que non fose estrictamente escénico, entón vin que cuadraba moi ben co que eu estaba a buscar, entón decidín enviar a proposta e, por sorte, coincidiu que me colleron. O meu proxecto chamase Reflexión Natural e vai un pouco arredor de reavaliar a nosa relación coa natureza, de como é que, por culpa do traballo, centrando as nosas vidas exclusivamente no traballo, como hai vínculos que fomos perdendo, como o vínculo coas persoas que están ao noso arredor. A idea é crear como unha peza audiovisual no que se estén a ver todos estes espazos abandonados nos que falábamos, no que se vayan intercalando cuestións que interpelen o público en relación a canto tempo adicas ao teu traballo, canto tempo adicas á túa familia, non? Ya son 2000 horas al año. No tienen que ser más. Ah, no, sí, al año, claro. Por 40 años. 80.000. Reavaliar o noso vínculo con outros conceptos que non sexan a nosa vida laboral, de como fora do traballo perdimos ese vínculo coa natureza ou coas persoas que están ao noso arredor, basicamente porque a maior parte do noso tempo as pasamos traballando. Ao estar sempre relacionados ou que a nosa vida xire en torno ao mundo laboral, como é que abandonamos a nosa relación coa natureza, como é que explotamos os recursos que non temos en conta que nos estamos a cargar o planeta. Ao final a natureza vai volver a onde estivo sempre. É como aquí, non? Ti ves as fiestras e ves a natureza por aí e vai volver a entrar nalgún momento. Por aquela porta empezan a entrar as silveiras por ali abaixo. Sí, penso que tivemos moita sorte todos, non? Porque somos un grupo bastante compacto, que estamos a traballar moito os nosos traballos, pero tamén estamos a colaborar en todos os proxectos dos demais, entón que funcionamos moi ben como grupo e a verdade é que a experiencia está sendo chulísima. Sí, sin duda, recomendaría.